Moi boas, Bandeira, que tal, como estamos? Antes de nada, felicidades pola túa renovación. Falando un pouquiño da túa renovación, quero que me comentes por que decides continuar neste proxecto, que é o que che motivou, faires un balance destas últimas semanas. Que me motivou? Pois eu penso que o cómodo que sentime aquí na estrada, o feliz que estou cos meus compañeiros, coa afición, un pouco todo. Eu penso que non esperaba ao mellor estar tan cómodo e ser tan ben recibido este ano e penso que principalmente por eso, polos compañeiros, pola afición e polo que renovo. Agora, xa quero que me fales un pouco do balance tanto a nivel colectivo e individual teo da tempada pasada, que nos fagas un pequeno balance dunha temporada histórica onde saliu todo. Como ben dís, unha tempada histórica. Eu penso que o balance é moi positivo, algo que moi poucos pensaban que fose ser así. É certo que ao final non se conseguiu o que algúns soñábamos, pero a tempada é incrible igual. Que é o que esperas ti para esta próxima tempada? Un pouco seguir o mesmo rumbo. Penso que as cousas estanse facendo ben e seguir intentando mellorar, crecer como equipo, como clube e seguir o camiño que marcamos esta tempada. Un mensaxe para a afición? Que siga animando, que este ano imos volver a intentalo e forza estadense.